En isto da pesca, con relación ao tema que vamos falar do salvamento marítimo, os aspectos sociales, os aspectos socioeconómicos, os aspectos higiénicos, os aspectos de todo tipo, sempre van por detrás do propio negocio. É moi fácil poñer exemplos, non? Cando empezamos ao bar, empezamos os galegos, que somos moi tirados pa diante, conquistamos prácticamente a gran maioría dos caladoiros do mundo adiante. Por que? Pois porque España prácticamente non ten plataforma. Empezamos con os barquiños que eran unhas cañeiras, pescábamos por encima do que o barco podía ofrecer e prácticamente fomos ampliando os barcos, mellorándoos, poñéndoos ao día en función do que nos iba pasando, non? Sempre fomos un pouco por detrás. Eso sí, pescar como naide. No sistema do salvamento marítimo e do rescate, tuvo que ser, como pasa moitas veces neste país, a raíz de que ocurra algo moi gordo cando efectivamente nos abre os ollos, non? En medidas de salvamento, o litoral noso carecía do máis mínimo equipamento, pero en ningún porto, nin siquiera nos portos grandes. A finales de 1970, a Coruña era un porto que tiña unha gran flota, non? Chegou a ter unha inmensa flota, prácticamente foi o primer porto de España por número de voos de pesca importados de Inglaterra, e na época da conquista do Gran Sol chegou a ter, pois, unha flota inmensa, non? Entre arrastreiros do día, arrastreiros de Gran Sol, palangreiros, era unha flota inmensa. Que pasa? Había un gran tráfico de navegación no porto da Coruña. Estamos falando dunha época en que non hai radares. Entón era raro os barcos que non viñan de Gran Sol con algún tipo de accidentados, con falta de homes, eran cubertas abertas. E a finales do ano 1970 ocorreu unha desgracia que vai cambiar por completo o sistema de socorro e salvamento no noso litoral, que é o afundimento de un gran solero de aceiro feito en Vigo que se chama La Isla. O La Isla embarranca aos pés da Torre de Hércules, no baixo do Boi, é dicir, na mesma casa, non? Prácticamente, pois no que é o porto. Torre de Hércules é a entrada da Coruña. Dase incluso a paradoxa de que donde embarranca, que é unha zona humilde, donde antigamente tamén vivía unha comunidade xitana e tal, dan o aviso ás autoridades de Marina a deshoras, porque é de madrugada, prácticamente non lles fan nin caso, non? Cando dá o día pola mañá e tal, a desgracia constátase é terrible. 14 homes de 15. A cidade, en pé de guerra, demanda unhas medidas que hasta ese momento non había. Non poden morrer 14 mariñeiros ao pé da casa sin que se poida facer nada, non? Curiosamente, co paso do tempo, aquí na Mariña, nas portas da nosa casa, o Vicedo, un arrastreiro do día, que viña navegando pa Celeiro para descargar, por un fallo de orientación, se vai contra as pedras de Saíñas, e tamén morre media tripulación cando simplemente cun helicóptero se houbera sacado a todo o mundo. Esta sigue sendo a constatación do que vos vou dicindo. Sempre vamos a remolque das cousas que van pasando, non? Pero, efectivamente, a isla incideu moito na opinión pública. O goberno da época, de Franco, involucra a Diputación e máis o Ayuntamiento de Coruña e se fai, prácticamente aos 6 meses, se crea a Cruz Roxa do Mar. A supervisión vai na levar o profesor Trigo da Escola de Náutica. Hai que ter en conta que cando se funda a Cruz Roxa do Mar é a través de un sistema de xente que é solidaria, que non é un sistema profesionalizado. Vai participar activamente xente da Escola Náutica, tanto profesores como alumnos, non? É un voluntariado, por suposto. Crease a Cruz Roxa do Mar e a partir de aí necesitamos medios, necesitamos sobre todo lanchas. Recurrimos á Sociedade Estatal de Salvamento inglesa para solicitar unha lancha para preparar a xente aquí no noso país e, curiosamente, cando chegamos a Inglaterra dámonos conta de que a Sociedade de Salvamento xa é unha sociedade centenaria. Cando en España todavía non temos nada con unha flota magnífica,
tanto de pesca como mercante, en España non temos nada. Centenaria. Nos deixan un barco e nos deixan unha tripulación para preparar os nosos, non? Traemos unha lancha que opera na zona suroccidental de Gran Bretaña. Unha lancha tipo Solent. Que pasa? É unha lancha lenta, solamente dá 9 nudos e tal. Esa lancha chega aquí xa a finales do 71. Están preparando o voluntariado e dase a paradoxa de que moi cerca de onde naufraga a isla, o pesquero da isla, naufraga nese tempo o Carmen Vilariño, que é outro gran soleiro de aceiro prácticamente no mesmo sitio. Ca suerte de que entonces temos traballando esta lancha inglesa tipo Solén, sale con mitad da tripulación española e mitad dos homes ingleses que están facendo as prácticas, enseñándoño aos nosos, ca suerte de que esta lancha recupera nunha balsa 6 homes, no chinchorro, que daquela estes barcos dedicados a Gran Sol tiñan un chinchorro como parte do seu salvamento, que era un bote pequeno que se levaba na popa de chimenea, 2 homes no chinchorro, 6 homes nunha balsa, e o Torre de Licona, unha vaca do día que entraba en Coruña, recolle os outros 6 homes noutra balsa, completamente cerrados de néboa, falamos dun tempo que aínda non hai radar. Esta lancha sirva ademais para orientar ao Torre de Licona e entran xuntos en Coruña, con toda a tripulación salvada. Isto é o impulso definitivo que necesitaba a Cruz Roxa do Mar para ver que efectivamente íbamos ben encamiñados, non? Habíamos evitado un segundo isla con unha lancha que estábamos probando. Queipo de Llano, que é o primer dirixente da Cruz Roxa, se dirige aos ingleses para probar outro tipo de lancha que seña máis rápida. Necesitamos unha actuación, a Coruña ao porto que dá interiormente, que poidamos acceder á zona foránea, do que é a ría, incluso do litoral, e traemos unha lancha tipo Arún. A Arún, con relación á Solén que probamos, solamente ten 1 metro máis de eslora, prácticamente o mesmo tonelaje, sobre 25 toneladas, ten un par de motores tamén, pero xa unha lancha que dá 15 nudos e solamente vai equipada con 5 homes, co cual temos unha capacidade de actuación maior. Necesitamos menos voluntariado para salir cada vez que pasa algo. Probamos esta tipo Arún e xa facemos, xa dispoñemos de economía para facer un primer pedido de lanchas nun astillero que está no Sena, que é o astillero franco-belga, donde vamos encargar as 3 primeiras lanchas que vai ser a base do que logo botarían 20 anos no noso litoral, non? Traemos unha lancha tipo A, unha lancha moi capaz, porque xa é unha lancha autoadrizable insumergible, de aceiro, ven con 2 motores Peugeot, que lle dan unha certa velocidade, ten 1 metro máis que as que probamos, está en torno ás 20 toneladas, é unha lancha moi lixeiriña, é moi operable. Veñen 3 de Francia, curiosamente, a primeira que ven, por suposto, ven para a Coruña, vai levar o nombre de Blanca Quiroga, a segunda viría para Guipúzcoa, que se chamaría Guipúzcoa 2, e a terceira ven para a zona de Asturias, que se vai chamar Cruz da Vitoria, e queda o Cantábrico, por lo menos, bueno, teóricamente, cuberto con estas 3 lanchas. Como sería a entrega da Blanca Quiroga que asiste a Coruña? O generalísimo, naquel tempo, pois, o que a mandaba neste país, xunto ca súa muller. Asiste o vicepresidente do goberno e asisten 4 ministros, non? Gobernación, Comercio, Marina. Estas 3 lanchas que efectivamente se mostran moi operativas, fai que sexamos capaces de xa intentar cubrir todo o que é litoral de frontera de Francia a frontera de Portugal con 10 lanchas máis. Pero estas 10 lanchas xa as vamos a facer no noso país, non? Se lle encargan a Celaya, van levar a denominación LSAA, lancha de salvamento para a zona do Atlántico ou área atlántica. Son este tipo A, igual que as 3 que fixemos, que a única diferencia os motores. Leva 2 motores nacionales, non? Feitos aquí no País Vasco, de 285 cabalos. As lanchas, por suposto, se distribuyen entre os seguintes portos por importancia, máis por enclave xeográfico, e a primeira das 10 que ven
é que ven pa Burela. Se lle pon Carmela en honor a Condesa de Fenosa porque contribuye ao mantemento desta lancha con 300.000 pesetas da época, non? Que serían agora 1.800 euros. Xunto ca de Burela, ca Carmela, ven a que vai para Ribeira e máis a que queda en Cedeira. Curiosamente, todas as lanchas van nominadas co número, pero solamente algunhas moi pouquiñas se lle vai poñer nombre, non? A de Burela leva nombre, tamén leva nombre a Ara Solís de Finisterre, e máis algunha máis, pero nada, quedan ca numeración, non? Estas lanchas que tiñan unha vida operativa en torno aos 20 anos, pois prácticamente foi o que duraron, non? A de Burela, que chega a finales do ano 80, que é entregada aquí no Porto de Burela para cubrir esta área, dase de baixa en torno ao ano 2000, 2001, en que xa o Estado crea unha sociedade a que conocemos hoxe aínda como Sasemar, e xa, por suposto, con uns medios técnicamente moi superiores, como son a Guardamar e máis a Salvamar, non? E, por desgracia, pois eso, despois de facer un periplo de Burela, levaron a un tempo a Finisterre, volveu de volta a Burela, avararon e ali morreu. A miña relación coa Carmela foi, sendo presidente da Cruz Roja do Mar. Entonces aí foi cando veu a Carmela, cando nos fixemos cargo dela. Sí, efectivamente, o sea que foi un acontecimiento, dado que, bueno, pois aquí, volcado como estaba o Burela co mar, pois, claro, pois un acontecimiento, o sea que foi apadriñado por Carmela, Carmela Arias, pois era a presidenta de Barrio de la Maza, o sea que entonces, pois bueno, pois ela foi a que apadriñou a embarcación. Gracias a Carmela, pois entonces houve un mantenimiento que nos subvencionaba pois todos os anos con unha cantidade de diñeiro, a forma de, por exemplo, de poder sostener como sosteníamos a Cruz Roja do Mar. Tuvemos unha época en donde había mariñeiros que facían o servicio militar tamén pola Cruz Roja do Mar, o sea que entonces, bueno, pues eses eran os que estaban ao servicio despois en terra, pues para emergencias e para máis, o sea que había unhas guardias, entonces eso, todas esas guardias pues eran feitas polos tripulantes, o sea, que estaban facendo o servicio militar. Bueno, aí o mantenimiento, pois, bueno, pois, parte facíamos nosotros, pero despois, últimamente, pois era Armón o que efectivamente, pois, varaba a embarcación, o sea que o mantenimiento, pois, facíamoslo a través de Armón. Pintábanos, bueno, facía o mantenimiento Armón. Bueno, como traballo especial, pois, aquel que facía de mantenimiento, que era Ángel Orrilego, Ángel Orrilego, era o que últimamente, pois, mentras estuve eu, pois, era o que estuvo el facendo o servicio militar, o sea, o servicio na embarcación. Despois de aí, xa pasou, o sea, cando, agora últimamente, pois, bueno, pois era o Salgueiriña o que facía o servicio, non? Bueno, como rescate, pois, bueno, recolléramos unha, o sea, fora na estaca de Bares, o sea, que foi unha embarcación, o sea, unha lancha que se foi a pique, entonces había un fallecido, ese fallecido, pois, recollímolo nosotros e levámoslo a Cedeira, que el era de Cedeira. Despois había outro que me parece que bueno, que o recollera un barco daqui de Burela, pero levaron era vivo e levaron hasta Celeiro. Pero nosotros recollimos o cadáver e leváramos. A miña relación coa Carmela empezou sendo voluntario e depois no 97 empecé como patrón, hasta o 2000. Non fixeme voluntario porque somos de mar e, bueno, axudar. Fixeme voluntario da Carmela. Para ser voluntario, pois, bueno, tiñas que ter, por exemplo, unha serie de papeles como a competencia mariñeira,
e a libreta do mar. Bueno, a ver, fíxeme voluntario porque daquel momento facía falta, digamos, tripulacións, me entendes? Porque con máis e con menos, como era voluntariado, todo o mundo traballaba, entonces necesitábase xente para que se unhas persoas non podían ir, poder contar con outras. Canto tempo estuve na Carmela? Pois máis ou menos sobre uns 25 anos ou así. Pois fíxeme voluntario porque miña familia casi toda era mariñeira, entonces eu quería aportar algo, poder axudar nun caso de rescate, nun caso de compañerismo, no que poidera. Anduven sobre 30 e algo de anos na Carmela, hasta que a desactivaron, pero despois pasei para Saturno. Mi relación con la Carmela no fue mucha. Me enrolaron a raíz de una proposición que me hizo Maciñeira, que era un patrón de los que la llevaban, en el año 84, en 1984. Y coincidió que yo de aquella ya trabajaba de buzo profesional en la factoría de Alúmina, haciendo los diques y eso. Entonces querían tener un buzo profesional. Entonces, pues, me chamó a mí si podía ir de voluntario e tal, entonces apunteime de voluntario, por si necesitaban os meus servicios e tal. Estuve ali, sobre todo, 2 ou 3 anos, porque despois, por cosas de traballo, xa tuve que ir a traballar fora. A miña relación empeza, pois, facendo o servicio que fun o primer voluntario na Cruz Roja de Burela. Eu empecé a relación pois no verano do 1983. Fun facer a instrucción a San Fernando, estuve 2 meses e despois xa me reintegrei ao puesto que había aquí en Burela. E despois, ao finalizar pois, o servicio, pois seguín voluntario, pois ao mellor, non sei, quero recordar igual, uns 12 ou 15 anos. Pois eu fíxeme voluntario porque, como era unha novedad, pois bueno, pois fomos probar. Entonces, porque a xente era reacia a ir porque dicían de que indo voluntario, pois que nunca virían logo realmente para o sitio que tú tiñas que se solicitaba, porque a solicitud iba a través da Cruz Roja local, entonces pois eso era así, estaba así concertado. Pero moita xente era reacia porque igual pensaban pois que igual que irían para outro sitio, que non sería facer un servicio militar pois na casa. Os compañeros que tuven, pois Carlos, Ramón, Toti, Antonio Trelles, Aníbal, Vicente, Yolanda, que aparte tiñamos unha muller tamén. A Custó, non sei, Pepe o madrileño, Blanco, creo que non me queda naide. Cando eu andaba na Carmela, pois concretamente naqueles momentos había 3 tripulacións, había 3 patróns e 3 dotacións de mariñeiros que máis ou menos costábamos de 3 ou 4, eso dependía tamén un pouco, por exemplo, da xente que pudera estar disposta cando se facía, digamos, unha salida. Os meus compañeros de tripulación normalmente pois eran o Salgueiriña, Benjamín, Carlos o Cristalero, Aníbal Reigosa. Bueno, pois o patrón José Pardo Frá, máis conocido como Pepe de Cardoxe. Ángel era o motorista, Ángel Nogueira, máis conocido por o Rinlego. Humberto, que era o que facía de rana. E despois tamén andaba Toñito, máis conocido por Toñito da Teolinda, que tamén facía de motorista e máis de mariñeiro. Bueno, yo recuerdo que mis compañeros de allí, el patrón, era Maciñeira,
después de maquinista estaba Juan de Jul, el que tuviera la tienda aquí del Rol, que también tenía el título de maquinista naval. Y después, bueno, recuerdo también a Toñito Soto, que ese ya está fallecido también, y bueno, algunos más. La tripulación éramos 3 o 4 mariñeiros, iba un patrón e el maquinista, no meu caso. Tripulantes que había na Carmela, en eses momentos, pois era Pepe de Manciñeira, que era patrón, Pepe de Cardoxe, que tamén era patrón, Abel do Carrocho, que tamén era patrón. De motorista estaba Juan de Jul, que tiña un negocio tamén no puerto de Burela. E, bueno, despois estaba un señor tamén, que lle chamaban Ángel o Rilego, que tamén estuvo tamén moitos anos, e tamén era un dos motoristas. Despois eu, pois, algo tamén lles axudaba e algo tamén anduve de motorista. E facíamos celebración todos os anos, pero, bueno, todo, non só a Carmela, a xente toda de Curroja en Burela, e algún xente que viña de fora, de Curroja. Non, celebracións non facíamos, porque, a ver, non... o que si facíamos era, por exemplo, se íbamos a Ribadeo ou a Vicedo, pois, bueno, chegábamos ali, amarrábamos en Puerto, e, bueno, íbamos tomar uns cafés por ali. No, normalmente no, nunca. Tomábamos uns cafés ou unhas cervezas, pero nada máis. Bueno, nosotros lo que hacíamos normalmente era los fines de semana, los domingos, había 3 tripulacións e nos íbamos alternando. Entonces, cando nos tocaba, e se estaba la mar boa, que non houbera moito problema e tal, collíamos a lancha e salíamos para facer unha ruta, moverla e tal. Íbamos a veces a Ribadeo, outras veces a Viveiro, algunha vez entramos na Lúmina, porque unha vez non podemos pasar do Cabo Morás, porque había unha mar criminal. Entramos na Lúmina, e, bueno, máis que nada eran movimientos así por aquí, para mover la lancha, los motores e un pouco de entrenamiento para nosotros tamén. Cando se iba a algún rescate, ibas, ou que te avisaban, pois, que había que salir, pois, porque había unha urgencia ou algo, pois ibas, e cando chegabas, pois ibaste para a casa e non pasaba nada. Pois, así, intervencións a deso, eu estuve un pouco porque non... A lancha estaba parada, tú come máis ben a puñelo ao día, e depois en ofrendas florales, coberturas de regatas. Bueno, aquí viñéramos unha vez buscar un cachalote aquí na playa, a playa da Amorosa, que nos chamaron de Protección Civil, e leváramosla aí para a playa urbana. Tamén houbo que fomos a rescatar a un paisano que foi a pescar e tal, e non se deu cuenta, estaba subindo a marea. Entonces chegou un momento que chamou por teléfono, e entonces tuvemos que rescatalo, e tuvemos que ir mesmo casi ou sin casi pegarnos á pedra para que pudera saltar o paisano na lancha. Un dos últimos nos que participei foi no da Siempre Casina, que fóramos buscarlo un día con moi mal tempo, aquí á altura dos Farallós, a San Ciprián, porque tiña aparellos enganchados na hélice. No tempo que estuve eu, al menos na miña tripulación, non fixemos ningún rescate. Eu non recordo ningún. Solo o meu traballo de buzo solo mo pediron unha vez para sacar del agua as antenas da Carmela que engancharan unha estacha de un barco atracado aquí nel muelle, e romperan as antenas, caeron ali ao fondo, entonces baixei a recuperarlas para arriba. Pero afortunadamente no tempo que tuve eu, e digo afortunadamente porque penso que non morreu naide no mar que houbera que ir a buscalo, non tuven que facer ningún rescate. O sea, foi todo bastante tranquilo. Temos salido, unha ocasión, pois, deran a alarma os arrastreros que salían para a mar de Celeiro, pois que había unha embarcación, pois, incendiada. E entonces salimos, chegamos ao lugar, pero xa non había naide.
a embarcación xa estaba prácticamente hundida e ali non se encontrou a naide. Despois parece ser pois, que outra embarcación menor que salira de Morás e que os auxiliara. En outra ocasión tamén estuvéramos rastreando por si algo había, por si alguén había por ali na ría de Celeiro, dun yate que parece ser que explotara, si, había trozos deles no mar, pero bueno, estuvemos rastreando por ali 2 días que nos mandaran, pero non encontramos, non se encontrou a naide, nin se soupo máis nada daquelo. Despois, en outra ocasión, tamén fóramos que se tirara unha señora no faro en San Ciprián e fóramos tamén rastrear, era de noite e non se veu nada. Despois a señora apareceu aos 20 e tantos días, creo recordar que fora en unha playa en Suances, na provincia de Santander. Tamén se facía o homenaje aos náufragos, en algunha ocasión pois, tamén te invitaban para participar en algunha procesión marítima, pois no Vicedo, en Ribadeo, por si había algún tipo de percance. Incluso outra ocasión tamén non podía asistir á procesión de Cariño, a lancha de salvamento que estaba destinada en Cedeira, e tamén fóramos participar á procesión marítima de Cariño. Eu o reconocimiento que tuve foi un pin que me mandou Cruz Roja que poñía máis de 30 anos. O tempo que estuve eu non, eu sei de xente que cando foron buscar a lancha que tiñan o pin de Cruz Roja de ouro, foran os que foran buscala. Depois de que me fun eu sei que fixeron a algunha persona, pero estando eu non. Un dos agradecimientos que fixemos así humanamente, como se suele dicir, foi o enterro de Cardoxe. Entonces, ese día, concretamente, antes decidimos de ir ao enterro, uniformados, coa roupa correspondiente da Cruz Roja e tal, e ao mesmo tempo aportamos unha corona para o enterro. Incidentes na Carmela. Tuveran un percance cando foran socorrer a un cociñeiro dun bull carrier que viña con bauxita para a fábrica de aluminio e había un temporal tan grande que o helicóptero en 3 días non o dera evacuado polo vento que había e polo estado do mar. Entonces deran orden de salir a Comandancia de Marina de Viveiro, dera orden de salir a Carmela pois para rescatar o accidentado. E o accidentado resulta que era o cociñeiro do mercante. Entonces, a forma de botalo pois foi por un portalón que abriron polo costado, pero ali tuveron o percance que tocaron con el, o que era a camareta de proa, sofreu ali uns destrozos, despois incluso romperan antenas, romperan o radar, romperan tamén algún reflector dos que tiña encima do puente, pero ao final conseguiuse rescatar a persona despois desembarcouse no puerto de Celeiro e levárono para Lugo. E en Lugo parece ser que lle tuveran que apuntar o brazo porque xa tiña cangrena. Compañeiros, xa che dixen antes da tripulación, todos moi bons. Tanto a xente que estaba de voluntaria na lancha como a xente que estaba traballando nas oficinas. E, claro está, a Ángel Fernández Acción, que daquele era o presidente. Presidente delegado, era delegado da Cruz Roja. Para min eran todos compañeros, entonces apreciábamos a todos. Eu recordo unha vez que, estando na casa, viñeran 2 familiares de un rapaz que morrera afogado, era de Cangas, creo recordar, morrera afogado aquí cerca da Pena Burela, salindo no barco de pesca desaparecera. E claro, viñeran a buscarme a ver se o podía sacar e tal, pero había un temporal moi grande de mar, unha marejada, un maretón criminal, era
era inútil, vamos, porque nin había visibilidad, incluso ponías en peligro a túa vida de intentar buscarlo porque era imposible dar con él, vamos, non había visibilidad, non se vería nada ni nada. Entonces, nada, fastidioume, pero é que iba a decir. Pero bueno, recordo que lle dixera que seguramente tal como estaba la mar e el temporal e tal, que aparecería seguramente entre Lareura e Burela. E efectivamente, al cabo de 2 ou 3 días de decirlle isto, apareceu aquí no cantiño, apareceu aquí o cadáver do rapaz no cantiño. Foi o único cousa así triste e tal, e sinto moito non haber podido ir a facer algo máis, pero que non se podía, o sea, a mar era imposible. Eu podo comprender os familiares e tal coa desesperación que tería, non? Pero era imposible facer moito. O final da Carmela é exactamente o mismo final do Galatea, o mismo final do Sálvora, o mismo final daquel barco Alcatraz que viña co Azor, do Azor. Non somos un país que patrimonialmente seipa salvar a súa historia marítima. Somos un país que queira, que non queira naide, que vive de espaldas ao mar. A cuestión máis fácil de comprobar é que non sabemos salvagardar a nosa historia marítima. Tuvemos para gardar, pois desde o Canarias hasta o Galatea, que era unha maravilla, que está navegando. Curiosamente, nosotros non fomos capaces de salvagardalo, viñeron por el os escoceses, donde se había construído, o levaron, o prepararon, está navegando. Pero non solamente o Galatea, está navegando un dos balleneros que tuvemos en Morás. Como? Con aportacións particulares. Se aquí vamos a esperar a costado nos dé a pasta para que algo se recupere ou se poña, vai pasar exactamente igual que cos barcos nas rotondas. Os barcos non están feitos para poñer unha rotonda. Os barcos están feitos para salvagardar, para admirar, e se acaso para estar atracado nun sitio tan bon, pois como é o Museo do Mar de Vigo, donde ten un molle de atraque perfecto, non foron capaces de poñer ali o Bernardo Alfageme, un pesqueiro de gran sol, un antigo estándar de Barreras, que está conservado, pois gracias a Dios, pero nunha rotonda que non é o seu sitio. A Carmela, mira, os portugueses teñen un dito. O caso é que o barco esteña aí, pero que é unha ruína, está po desguace, está mal. Deixo estar aí, porque se está aí, sempre se pode recuperar. A Carmela, tan fácil como deixala varada encima do muelle, simplemente que era pintala, que estou segurísimo que o Varadoiro o vera pintado de forma altruista unha vez ao ano para que non perdera a súa condición de que escorría o óxido. Simplemente, e cando houbera momento, pois seguramente se poidera poñer nun sitio privilexiado onde se lle poida enseñar á xente cales foron os nosos primeiros métodos de socorro e salvamento. Unha pena, unha desgraza. Bueno, eu esperaba que non fora ese o final, non? O sea, a Carmela, pois, foi, para nosotros, pois, foi un algo, para Burela, pois, foi un algo, un aliciante, pois, como puerto mariñeiro, pois, era un respeto para a Carmela, non? Entonces, pois, pola miña parte, gustaríame, pois, que seguira estando a Carmela aí. Había lugar onde sí podía estar, pero, bueno, ao final, pois, as decisións pois, foron esas e bueno, lamentámolo, pero... Bueno, o final da Carmela hai cabezas pensantes que fan eso, pero para mí non estuvo ben. Particularmente, debería ser de outra maneira, pero bueno. Aí non vamos a entrar en debates porque xa pode ser políticas, eu non sei. Mal, así de claro. Ao final desguazouse, entonces, pois queiras que non, calquera, ou eu, por exemplo, que nos seus momentos anduvo nesa embarcación, vela estar desfacendo así, pois queiras que non, baixe o corazón, me entendes? A desaparición da Carmela foi unha das cousas que sentimos todos os que nela anduvimos a maiores, o pueblo de Burela, e penso que todos os mariñeiros en general. Despois, recordo con moita tristeza a forma de que acabou a Carmela, porque debía de facérselle algo, porque foi a primeira lancha de salvamento que hubo todo por aquí.
antes de que hubiera salvamento marítimo ni que hubiera nada. Acabou de mala forma, porque deberían de terla en algún sitio exposta, como teñen en Foz un barco ali posto e tal, tamén podían ter un sitio aquí para terla que a poidera ver a xente, porque é historia do povo, é historia de Burela. Bueno, é unha tristeza que a mandaran po desguace e que acabara como acabara. A opinión que vexo eu do final da Carmela foi, para min, algo triste, porque, bueno, foi algo que veu asignada para este puerto e para este pueblo, e entonces o final non merecía, creo eu, ese final, porque xa houve unha persona, porque ela xa a levaron a sustituir outra embarcación en outro pueblo, e rescatouna para este pueblo, pois, para buscarlle un sitio e tela aí, pois, para que a xente, pois, recordara tamén que aquí algo houve. Entonces, moi desagradable para min. Me preguntan que me pareceu a desaparición da lancha da Carmela. Bueno, a min a verdade non me gustou o final que tuvo, despois de tantos anos servindo aos mariñeiros, que tuvera ese final, non me gustou. Me gustaría, non sei, ao mellor poñela de museo ou poñela un pouco en valor, pois deu moito servicio aos mariñeiros no seu tempo. Y estoy aquí porque me pregunta nuestro aprendiz de Ibáñez Serrador por el final de la Carmela, que me parece ese desastre que ocurrió, ese barco que estuvo tantos años varado en el puerto, estuvo allí encima de unas plataformas. A mí me parecía que era como haberlo convertido en un museo al aire libre, y de repente un día desapareció y me enteré de que lo habían desguazado. Un tío abuelo mío, Modesto García González, fue patrón mayor del Pósito de Pescadores de la Cofradía de Burela durante casi 20 años. Cuando falleció, justo antes pidió que su féretro lo llevaran por la calle más cercana al puerto. Entonces me pregunto qué hubiera pensado él si hubiera visto el triste final de la Carmela. Él era un marinero, él había dedicado toda su vida al mar. Él pidió ese recorrido al final de su vida como homenaje a todo lo que había hecho. Si él hubiera visto que destrozaban el barco, que lo deshacían, hubiera pensado que el patrimonio marinero de Burela se veía profundamente alterado. Es un crimen patrimonial, un crimen marinero, un crimen cultural, es un crimen desde todos los puntos de vista. Es realmente triste que ese barco, que no hacía daño a nadie, no se hubiera conservado para la posteridad. Tendrían que haberlo dejado como museo al aire libre. De hecho, en uno de los certámenes de Amarte se pintó ese barco. Uno de los cuadros que están allí, una de las pinturas que lucen en el puerto, nos recuerda que la Carmela existió. El propio barco ya no nos lo puede recordar, pero la pintura nos quedará para un tiempo. Los museos al aire libre, ya se sabe, pueden tener deterioro y no va a quedar para siempre, pero por lo menos va a durar más años de los que duró la Carmela. Todos aquellos marineros que navegaron en ella, toda la gente a la que salvó, ¿qué pensaría ahora mismo si se les preguntara? A mí, desde luego, me parece tristísimo. Me parece una de las noticias más tristes que pude leer el día en el que leí la crónica de su desastre, del desguace completo, de la desaparición de la Carmela. Me encanta el trabajo que realiza Paco Salgueiro, porque ayuda a que no se pierda toda la memoria de Burela. Parte de la memoria está en la mente de la gente que ha vivido los hechos. Si esos hechos no se recogen por escrito o no se recogen en vídeo, acabarán siendo pasto de la desaparición, acabarán siendo olvidados. Entonces, los vídeos que realiza Paco tienen ese interés, el interés de la memoria histórica, para que no se pierda la intrahistoria de la vida. No es solo la propia vida cultural importante, sino la vida día a día, de los lugares, de los barcos, de los hechos, de todo. Preguntaronme que me parecera como acabou a Carmela. Que queredes que vos diga? Me pareceu moi triste porque nós vivimos moito gracias a ela, que meu pai traballou moitos anos en ela. Bueno, non me pareceron as formas xustas, pero ala queda na cabeza de cada un. Que non fixo, que non decidiu así. Eu, nas miñas mãos non estaba, pero é o que hai, nos queda máis que aceptalo.
Pregunta este señor pola historia da Carmela, de como acabou a Carmela. Po meu entender, a Carmela puido acabar mellor de outra maneira. Foi unha lancha que fixo un servicio aquí, da Curroja, cando o día que houve o temporal aquí en Burela, saleu para acompañar as lanchas e fixo un servicio aquí. A min gustaríame que quedara aí, pois para que visitaran os colegios, gustaríame como un museo pequeno para que visitaran os colegios. Ese é o que me gustaría a min de Carmela. É curioso e para min é intrigante porque Paco quere facer un corto, unha narración sobre a Carmela. Imagínome, pero eso despois el xa contestará a pregunta, eu imagínome que a Carmela foi realmente un hito no porto de Burela e en xeral na Mariña. O mesmo que foi cando naceu a Cruz Roja do Mar, no 72. Posiblemente só os fillos dos mariñeiros señamos capaces de saber o importante que foi ter unha lancha de salvamento para as embarcacións de baixura, digamos así. Ben, e que ademais a mí o que me chama a atención da embarcación a Carmela é que se fixo en colaboración con varias entidades, algo que é importante e máis neste momento. Ben, por que ao final a Carmela non se puido manter en Burela, nun sitio, digamos, en secano? Bueno, pois supoño que coincidiron bastantes cuestións para non ser posible isto. Responsabilidades, eu imagínome que todas, dende o goberno local do momento hasta tamén os partidos, porque se algún dos partidos que estaban representados no goberno estaban en disconformidade, tamén se puido haber chamado á ciudadanía para que os apoyara e que entre todos se conseguira que a Carmela quedara aí como un hito importante que foi no seu momento. Foi unha pena, pero bueno, está aí, físicamente xa non queda o recordo do que foi a Carmela, simplemente queda na memoria de toda a xente do mar e do pobo de Burela e da Mariña. Seguimos aquí en Costa Viva, seguimos aquí en Cope de la Costa. Chegámonos a continuación a unha historia que coñecíamos a semana pasada, pois por mor dunha chamada veciñal, pois dun veciño de Burela que nos comunicaba que unha lancha da Cruz Vermella, unha lancha histórica que se chama Carmela, pois estaba sendo desguazada e que non se fixera nada ao respecto, pois por parte do Concello ou de outras administracións, pois que era case que un desleixo a un patrimonio importante para a vila. Para falar connosco temos a quen foi responsable da Cruz Vermella en Burela durante moitos anos, ata o ano 2008, Ángel Fernández Acción. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, en primeiro lugar, a primeira cuestión, ante este desleixo, como dicíamos, dun patrimonio importante como era esta lancha, a Carmela. Pois realmente, polo que eu oigo pola calle, e incluso algunha persoa que se dirixeu a min, personalmente, pois é de indignación, sí, pero, bueno, indignación agora, pero cando estuvo aí pudrindo varios anos, nadie se indignou. Ahora que a desguazan, todos son lamentacións, e botar as manos á cabeza. Antes había que botar manos á la obra, non agora botarlas á cabeza. Realmente, personalmente, estou disgustado, claro, porque eu fui un responsable de que viñera pa aquí, cando veu de Fisterra, porque chegou outra pa lá, pois eu peleei, dixeme, bueno, pois hai que traela para Burela, que é un símbolo de Burela, poñela en seco e os primeiros anos, pois sí, se foi cuidando, pintando, e por certo, o material non nos costaba nada, porque non lo daba Astillero Armón. E o patrón que había ao cargo da Saturno, cando non tiña salidas, se dedicaba a mantela, pero despois o patrón foise para outros menesteres, outros traballos,
Eu fume no 2018 da Cruz Vermella e aí quedou. Eu, cada vez que pasaba por ali, xa non miraba. Miraba para outro lado, porque me daba pena ver as gomas da defensa reventadas, ou a pintura cascada, e todo oxidado ali. Entón, agora non me extraña que a xente pois diga, isto tal, pero claro, porque non se protestou antes? Precisamente esa era a miña pregunta. Agora xa é tarde, pero de quen sería a responsabilidade de poñela en valor, de como sucede en outros lugares, pois igual poñela nunha rotonda, no medio dunha praza, etcétera, etcétera? Pois non sei como fixeron noutros lugares, en Coruña, por exemplo. Non sei. Eu que sei que aquí, pois, desde que está en terra pasaron varios gobernos municipais de diferente signo, e nadie se preocupou dela, o sea que eu non vou botar a culpa a ninguén do Concello. Podría ser do Concello, non sei como fixeron no templado. Podía ser de Portos de Galicia? Pois non lo sei, Portos de Galicia é bastante fixo que deixou ali o terreno para poñela. Podía ser da Cruz Vermella? Pois tampouco sei, porque a Cruz Vermella podría, igual que se solicitou no seu momento de traela, pois eu non sei se tiña capacidade de mantenimiento, de ter personas para mantela, non sei, porque xa sabes como é. Sí, sí. De voluntariado. Xa por último, Ángel, unha cuestión, pois, despois do mal que xa está feito, ou polo menos non sei se dicir mal, pero o esquecemento destes últimos anos, pois como podemos lembrar, pois, por dicirlo de unha maneira, como podemos honrar, pois, esa primeira lancha de salvamento da Cruz Vermella que houve en Burela, pois, durante eses primeiros anos xa, pois, deses mediados, segundo terzo do século. Recordando, tamén un pouco de historia é que cando chegou aí a Pedra de Burela, que proviña de Bilbao, foron a recibir a Blanca Quiroga da Coruña máis a Cruz da Victoria de Xixón. Xuntaronse aí as tres para entrar aí como, digamos, con escolta, non? De outros do Alente. Entón, agora, pois eso, é un símbolo total en todos os aspectos. Aquí a Carmela, agora vai para o desguace. Bueno, un paseo así por ali e estaban xa cortando aí por completo. Pois aí queda, polo menos ese recordo, polo menos aquí queda a nivel auditivo, a nivel radiofónico, esta conversa con Ángel Fernández Acción, responsable da Cruz Vermella en Burela durante moitos anos, e que como outros veciños do municipio, pois tamén lamentan esta perda dun patrimonio importante. Gracias por atendernos e oxalá. Quero recalcar que se hai que botarlle a culpa a alguén, un eu, por traerla de Fisterra. Se non houbera traído, non habría esta polémica. Pero eu trouxen con todo o maior cariño do mundo, porque sabía que era un símbolo de Burela. De acordo? Pois moitas gracias, Ángel. De nada.